O texto que vou ler pertence ao libro Cousas de Castelao, publicado en 1926. Chegou das Américas un home rico e trouxo consigo un negriño cubano, como a quen trai unha mona, un papagaio, un fonógrafo. O negriño foi medrando na aldea, onde deprendeu a falar con enxebreza, a puntear muiñeiras, a botar a turuxos a bruxadores. Un día, morreu o home rico e Panchito trocou de amo para ganar o pan. Co tempo, fixose mozo cumprido, sen máis chatas que a súa cor, aínda que era negro como pote. Tiña gracia dabondo para facerse querer por todos. Endomingado, con un carabel en riba da orella e unha ponla de malva na chaqueta, parecía talmente un mozo das festas. Unha noite de estrelas xurdeu no seu maxín a idea de sair polo mundo a cata de riquezas. Tamén Panchito sinteu, como todos os mozos da aldea, os anceios de emigrar. E unha mañá de moita tristura gabeou polas escaleiras dun transatlántico. Panchito ía camiño da Habana e os seus ollos mollados e brilantes esculcaban no mar as terras deixadas pola popa. Nunha rúa da Habana, o negro Panchito tropezou cun home da súa aldea e confesoulle saloucando: "Ai, eu non me afago nesta terra de tanto sol, eu non me afago con esta xente, eu morro." Panchito retornou á aldea, chegou probe e endeble, pero trouxo moita fartura no corazón. Tamén trouxo un sombreiro de palla e máis un traxe branco.